A Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado puxo en marcha obradoiros de emancipación xuvenil sobre emprego e vivenda nos concellos galegos dende finais de novembro. A iniciativa conta coa colaboración do Instituto de la Juventud, dependente do Ministerio de Sanidade, Política Social e Igualdade. Cunha duración de 3 horas, o obxectivo destas xornadas é darlle a coñecer á mocidade galega de xeito práctico as ferramentas necesarias e os recursos dos que dispón a Administración para facilitar a súa emancipación. No obradoiro que se celebrou en Lalín, Nicolás Varela, concelleiro de Turismo, animou aos asistentes a aproveitar o encontro para recadar a información necesaria para chegar a unha vida independente tan desexada por moita xente nova. Estas xornadas de emancipación, este xornada obradoiro, penso que vai ser unha ferramenta moi útil para moitos de vós, que queirades recoller información e ter as ferramentas necesarias para iniciar esa vida que todos soñamos algunha vez, de emanciparnos por fin e marchar pouco a pouco da casa dos pais e ter a nosa propia vida. Eu, pois mira, non o pude facer hasta os 25 anos e aos 18 xa tiña unhas ganas locas, non? E moitas veces, por falta de información, por falta de saber como facer e por onde ir, pois non te atreves a facelo antes. A inauguración acudiu tamén o director xeral de Xuventude e Voluntariado da Xunta, que lle agradeceu ao Concello o seu esforzo. Ademais, Ovidio Rodeiro lembroulles aos asistentes a existencia dunha rede de información xuvenil a que se pode acceder dende os concellos e que ofrece información de todo o que atinxe a mocidade. As primeiras palabras de agradecemento teñen que ser para o Concello, sobre todo pois por todo o esforzo de movilización, con Loli a cabeza, que é a responsable da Oficina de Información Xuvenil, que ademais pois que sepades que hai unha oficina que hai unha rede de información xuvenil en todo Galicia distribuída por todos os concellos, a través de cal pois podedes ter información de todos os recursos e sobre todo pois de todos e de moitos dos que hoxe aquí vamos a presentar. Rodeiro asegurou que do mesmo xeito que o termo emancipación é moi amplo, tamén o é o abano de iniciativas e lembrou que o Plan de Xuventude 2013 contempla 240 medidas destinadas á xente nova. No Plan de Xuventude 2013 son 240 medidas destinadas á xuventude que se vertebran en 9 eixos. Esos 9 eixos pois van desde axudas a aluguer de vivenda, axudas en empleo, o Plan de Emprego Xuvenil, que contempla pois 500 millóns de euros dos 900 que leve ese plan, voluntariado, programas de educación non formal, etc. Non? Hai un conxunto pois desas 240 medidas, un montón de programas que poden ser de interés. Aquí está desde distintas edades, non? Uns máis pronto que outros, pois iredes buscando a maneira de emanciparvos, estaredes buscando uns máis pronto que outros, pois ese primeiro posto de traballo, vades a ver pois todos os recursos que hai e sobre todo pois recursos destinados pois a todo tipo de público. E sobre todo pois moitas das medidas que vos van a expoñer pois tamén son medidas que sirven no período que vos estades, non? Que estades nun período de educación formal, vades a ver medidas de educación non formal, proxectos, programas. Os obradoiros de emancipación xuvenil están dirixidos a mozas e mozos menores de 30 anos, animadores xuvenís, técnicos locais de emprego, axentes de desenvolvemento local, concelleiros de xuventude, asociacións xuvenís e, en xeral, a todos os colectivos interesados na xuventude, na vivenda e no emprego. Toda a información sobre estes obradoiros de emancipación xuvenil ou calquera outro tema que teña que ver coa mocidade pódese consultar en xuventude.net, a páxina web que a Consellería de Traballo e Benestar da Xunta lle dedica á xuventude.